como é un día de outono vivindo no campo en Galicia. Isto foi un domingo e pola mañán, inda que estaba chovendo, aproveitamos para dar un paseo, porque sabemos que este tempo vai nos acompañar ata a primavera. E ademais así aproveitamos e nos deleitamos cas cores das árbores, que están preciosas. Xa de volta a casa, vamos revisar a horta e ver como van estas leitugas, están moi fermosas. E mirade o xardín da miña vecina, que precioso, con gatito adorable incluído, que é do outro veciño. Por aquí está a Xoaniña, que está un pouco rezagada. É raro velas ca friaxe que vai xa. Pouquiño a pouco a tarde foi abrindo e despois de comer prepareime un té chai con leite e de sobremesa puxemos unhas chulas de cabaza que fixen outra vez, unos mimiños a carbón e aproveitamos para sair. Mirade que bonitas as cores do outono. Deunos un pouquiño sol, que sempre vai ben, e fomos ata un bosque de castiñeiros preto da nosa casa a recoller unhas poucas castañas e disfrutar tamén da natureza, como todos estes cogomelos que non sei identificar, pero que me parecen preciosos. Ou desta bolboreta que estaba aquí aproveitando os rayiños do sol para secar as alas. Todo isto foi o que collimos. Ao chegar a casa, limpamos as castañas e vamos a preparar un magosto na chimenea da casa mentras facemos unha videochamada cuns amigos que viven en Alemaña. Agora mimitos a tor e catixola especial para castañas asámolas na chimenea. A min gustan así torradiñas e agora as pelamos en familia. Unha vez que terminamos a videochamada, o meu marido púxose a tocar o ukelele e así rematamos a tarde moi tranquilos, en casa quentiños, cas mans negras de pelar castañas e na camita xa estaba Luna esperándonos para dormir. Boas noites. No es un poco temprano para tocar villancicos, pregunto, no sé, es que en mi propia casa, con mi propio ukelele, es que me parece muy fuerte.